Un premio de 400 caramiñas, 2 de 200 e 4 de 100. Estes foron os vales entregados esta mañá aos gañadores do primeiro sorteo da Praza de Abastos da Pobra, que ten por obxectivo dinamizar as compras no mercado e axudar os consumidores a sufragar os menús deste Nadal. Estamos encantados por moitas cuestións. A primeira é pola alta participación que hai. Está habendo moita participación de xente que que compra, que merca nesta Praza de Abastos ese produto de calidade e que participa. E como non, pois temos aquí aos primeiros premiados. Temos un premio, digamos que absoluto primeiro de 400 caramiñas. Temos 2 premios de 200 caramiñas e despois creo que son 4 premios de 100 caramiñas. Entón, darlle as gracias por mercar, por confiar nos nosos praceiros e praceiras, animalos a que consuman, a que gasten, teñen ata o día 24 para comprar o produto para a cea de Noiteboa e, como non, animar a seguir participando porque, como ben sabedes, teremos un segundo sorteo para a cea do 31 de decembro. Os vales poderán trocarse en calquera dos postos do mercado ata o próximo día 24 de decembro. De seguro que non será difícil atopar en que gastalos, dada a ampla variedade de produtos de calidade que ofrecen. Nada, que é a primeira vez que me toca algo, é ver se sigue tocando, nada máis. E gracias polos premios, é un bon proxecto para que podas aliviar un pouquiño a túa carteira tamén. O que ven de maravilla, non? Pero, hai que encher o arcón un pouco. Os que non resultaron agraciados aínda terán unha oportunidade no sorteo previsto para o vindeiro luns, no que se outorgarán outros tantos premios entre as compras realizadas ao longo desta semana na praza.